Vale, dades o voso permiso, non? Para enviar os compañeiros. Sí, Ajá. sí, sin problema. Vale, perfecto. Pois nada, volvo aquí outra vez. Non sei se estades vendo en pantalla a presentación. Pode ser? Sí, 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 estamos. sí, sí. Vale, perfecto. Bueno, pois fagos así un repasiño rápido para recordar un pouco cal vai ser o programa que imos a facer, pero creo que o máis interesante é que me plantexedes dúbidas directamente, vale? Según o que eu vos vaya contando. Entón, bueno, o primeiro que me comentara Loli é que, vamos a ver, o voo témolo para o día 6 de abril ás 17:20 da tarde, hora de Portugal. É dicir, ás 18:20, hora española. Así que, Loli, estiven facendo cálculos e eu penso que Sí, de Porriño habería que sair ás 2:30 da tarde para estar ali ás 4. vale, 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 porque ao ser un vale. grupiño, o ideal é estar con 2 horas e cuarto de antelación, 2 horas e media. Entón, Mm, así, o voo está para as 6:20 españolas, chegaríamos ali ás 4, se salimos de Porriño ás 2:30. E de Ourense, pois podería de salir sobre a 1:15, máis ou menos. vale, vale, Vale? vale, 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 Teredes vale. algo máis de marxen, polo que sea, pois podedes sair a 1 ou así. Pero bueno, eu creo que ás Bueno, 2:30 en Porriño é boa hora. tes que Ok. mandarnos, tens que mandarnos a ubicación donde quedamos en Porriño. Sí, e máis o parking, para os que veñen de Vila García, que se queden Sí. tranquilos, que deixan o coche nunha zona No, tranquiliña. pero non o van deixar, non o van deixar que os van Ah, a levar. vale, Ujú. lévanos e despois vanos a recoller. Sí, Sí, Vale, sí. perfecto. Pois entón xa busco un sitio máis xeitoso para que pare o minibús. vale, vale, Vale. vale. Bueno, pois nada, a ver, nesta viaxe vamos a tocar un pouquiño a zona sur de Marrocos. Principalmente, imos a pasar varias horas ou medios días en Marrakech e desde aí ímonos desplazar hacia o deserto, ímolo ver aquí mellor no mapa. Vale, imos a chegar aquí ao sur de Marrocos, en Marrakech, e desde aquí vámonos a desplazar ata casi a fronteira de Argelia, porque o campamento donde vamos a estar, que son a Gran Duna de Erxevi, que están aquí cerquiña da cidade ou pobo de Mersuga, xa é casi na fronteira de Argelia. Entón, esta é unha viaxe as carreteras, a pesar, o sea, en contra do que poidamos pensar, as carreteras están bastante ben, vale, os minibuses son bastante cómodos, ademais solo é para o noso grupo, co cal eu penso que vamos ir de maravilla no autobús. E polo camiño vamos a ir facendo varias paradas, vale, incluso unha noite imos a dormir aquí no medio que é no Valle del Dades, vale? Entón, a idea principal é esa, salir de Marrakech hacia o deserto, dormir en Dades, aquí vamos a pasar 2 días facendo diferentes cousas, volveremos a Marrakech e de Marrakech iremos a pasar a penúltima noite a Essaouira, a costa, que é un Marrocos completamente diferente. Se aquí Marrakech é como a zona máis urbana de todo o sur, a medida que avanzamos hacia o deserto, imos a cruzar a gran cordilleira do Atlas e un montón de povos bereberes, que vai a ser o que máis destaca. Xa vamos a ver que a xente tamén a nivel bueno, pues, de cultural, da maneira de vestir, do color da pel, é diferente incluso que a que nos podemos encontrar aquí no propio deserto, e logo, a nivel cultural e tamén de paisanaxe, vai a ser moi diferente do que nos atopemos cando voltemos para esa Huira. Tamén o clima, bueno, son distancias moi largas, non? Hai como de Sahuir a Mersuga igual hai 1500 kilómetros, que sería ir como desde aquí hasta Francia, entón, pois imos atravesando paisaxes diferentes, climas diferentes, culturas diferentes, non? Si vamos vendo o programa un pouquiño máis por días, bueno, tiñamos aquí o bo, que isto teño que actualizalo porque non sale a esta hora, sale un pouquiño máis tarde, pero chegaremos a Marrakech xa para ir directos para o hotel e tomar algo de cena cerquiña, porque se non me equivoco chegaríamos xa bastante tarde. O día seguinte, pola mañán, faríamos unha visita guiada por Marrakech
e logo xa emprenderíamos camiño cara ao Atlas, vale? Si necesitades, se vades a necesitar sacar diñeiro do caixeiro ou comprar unha tarxeta SIM para ter datos no teléfono e poder chamar, este primeiro día en Marrakech vai a ser o momento ideal para poder facelo. Non sei se ides a querer tarxeta de móvil ou simplemente conectaros a internet cando cheguedes pola noite ao hotel, porque todos os hoteles van a ter wifi. E o das tarxetas de WhatsApp? As tarxetas pódense Hasta, comprar tipo por 20 euros ou de 0, sí, 13, 20 euros e ter datos no móvil para toda a semana. E poderíamos usar o WhatsApp co número de teléfono que xa temos. Non precisamos vale. un número novo. É dicir, ti colocas a SIM nova e Sí. vai preguntar: queres manter o teu número de teléfono para conectarte a WhatsApp? E dámoslle que sí. E entón o que temos é un número de teléfono de Marrocos que non nos sirve para chamar a España, pero sí que podemos ter o WhatsApp, entrar ao correo ou o que sexa. E sírveche, mira que che fago unha pregunta. Sí, E sirve en Marrakech e máis hasta onde vayamos? sirve en todo o país, sí. Vale, porque outras non valen, No, esta sirve para todo o país, sí, sin problema. Ah, Hai zonas con máis vale. ou outras con menos cobertura, pero Sí. realmente hai cobertura en todas partes, a ruta que vamos a facer está a nivel turístico moi desenvolvida, co cal só vai haber cobertura en todas as zonas, non imos a ningún sitio que este superillado, nin siquiera no deserto. Vale. Pero bueno, que si queredes comprar as tarxetas, pois este primeiro día en Marrakech pola mañán vai a ser o momento ideal para facelo, vale? E para cambiar Vale. cartos tamén. E para cambiar cartos tamén, efectivamente. Vale. De todos xeitos, Vale. mirade, volvo ao mapa un poquinho para atrás, a ver que se me puxo aquí esta raya, non sei como a pintei siquiera. Tanto en Marrakech como por Ouarzazate, que vamos a pasar por aquí, como por Risani, como Valle del Lades, como Erfoud, como Mersuga, son pueblos que son medianamente grandes e todos teñen caixeiros. Entón, vai a ser moi difícil que nos quedemos sin cartos, vale? Porque vai haber caixeiros en todas partes. Podemos sacar, eu sempre que vou saco 100 euros ou 150 en Marrakech e moitas veces xa me dá para casi todo o viaxe. Ou polo menos hasta metade, na metade volvo ao caixeiro ou volvo a unha casa de cambios a cambiar. Mais ou menos, a non ser que teñades unha tarxeta tipo Revolut, o tipo de cambio ou a comisión que vos vai a cobrar un caixeiro vai a ser moi similar, non é moito. Entón, dá igual que sacar do caixeiro que cambiar euros pola moneda local, porque pouca diferencia vai haber. Vale. Entón, nada, comentábamos, o primeiro día eso, chegamos a Marrakech e descansamos, logo faremos unha visita por Marrakech polo centro e sairemos xa hacia o deserto e nos quedaremos a dormir no Valle del Dades. Esa é unha zona onde empeza xa a atravesar o Alto Atlas. Entón, para aí, teño que ver as temperaturas xa cando nos acerquemos, pero tendo en conta que esa zona é onde máis frío vai a facer, incluso un poquinho máis frío que no deserto, porque estamos como a uns 2000 metros de altura, entón xa se vai facer frío, co cal os polarciños que tendes agora postos poden facer boa falta para esa noite, vale? Ainda que en Marrakech ao mellores vayamos a estar a 25 grados, cando estemos aquí en Valle del Dades xa só é facer frío. Entón hai que ir medianamente abrigadas. Bueno, logo empezamos a atravesar o que se chama a Ruta das Mil Casbas. As casbas son como as fortificacións tradicionais, as casas tradicionais feitas en adobe, e entón xa vamos a ver que estamos atravesando os povos bereberes, non? E imos avanzar durante todo o día ata que imos a chegar xa a Erfoud. Erfoud é a última cidade antes de chegar ao que nós coñecemos como deserto, que para nós o deserto é o que temos na foto, non? Pois as dunas. Pero realmente o deserto, que é a zona desértica, sen auga, pois xa comeza bastantes kilómetros atrás, en Erfoud. Aquí vamos a chegar pois a media tarde, vamos a intentar chegar medianamente cedo para disfrutar do deserto, non?
Unha vez que chegamos a Erxevi, que é as dunas, imos a ter que desplazarnos ata o interior da duna para chegar ao noso campamento. Entón, para chegar ao noso campamento, non podemos ir en minibús, senón que imos a ter que cambiar de transporte. E aí podemos elixir si ir en 4x4, que a verdade é moi divertido, porque, claro, vas en 4x4 polas dunas e os Mm, conductores mm. fánnolo pasar ben, non van a modiño, a non ser que haxa alguén lesionado da espalda ou así, non van a modiño, van modo aventura. Si non, tamén se pode elixir ir en quad, pero sería unha actividade, digamos, extra, que habería que pagar ali no momento para poder ir en quad. E se non, outra maneira de chegar, que é como se fixo sempre tradicionalmente, sería en dromedario. E aí son os propios dromedarios do noso campamento. É dicir, que se queredes ir en dromedario, podes ir en dromedario, e se preferides ir en 4x4, podes ir en 4x4. Vale? É moito traxecto, moito traxecto. No, pode ser unha horiña ou así. Unha hora Ah, en jolín, dromedario. unha hora en Sí, dromedario. sí, E ou algo podes menos. elixir ali. Cris, podemos elixir ali, decidilo ali. Sí, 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 sí. Vale, Ese mismo día, seguramente, pola mañán, terémolo que ir decidindo. vale. Porque, claro, os chicos do campamento teñen que saber cantos dromedarios precisan ou no campamento ou en Mersuga, que é o pobo desde onde se sairía en dromedario ata o campamento. Entón, según o número Vale, de personas, teñen que ter os dromedarios ou nun sitio ou no outro, vale? Porque teñen ok. uns cantos en propiedade. Entón, sí que non podemos esperar a última hora, pero ese mismo día podémolo Vale, decidir sin problema. vale. Unha cousa, non sei se me olles, Cristina, son Elvira. Sí, dime, Elvira. Imagínate, somos, non sei, 14, non? As que vamos. Sí, Se uns queren en dromedario, outros en 4x4, pode ser? Ou todos temos que sí. decidir? No, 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 no. Cada un pode elegir como quere ir, eh? Se quen quere ir en Vale. 4x4 vai en 4x4 e quen prefira ir en dromedario vai en dromedario, non hai problema. O único é que por cuestións de organización saber cantos Perfecto, coches fan falta ou cantos dromedarios. En, perfecto. en 4x4 creo que van, sí, 4 persoas por vehículo como moito, entre 3 e 4. As maletas sí que van nos coches, vale? E logo, claro, cada dromedario é para unha persoa e hai pois, un chico que é o que se ocupa de guiar. E o traxecto depende de como estén as dunas, porque claro, as dunas son móviles e non sempre están igual, entón o traxecto non sempre leva o mismo, pero poden ser uns 40 minutos ou así. E en coche nada, son 10 ou 15 minutos. Vale. Vale? Vale. Bueno, cando estemos ali no campamento, a verdade é que é unha noite moi chula, porque, bueno, xa vistes, esta foto de aquí correspóndese coas nosas habitacións, o sea, é moi chuliño. E logo aquí fannos tamén unha cena tradicional, bastante rica, e logo pola noite fan como, bueno, soen poñer un lume fora do campamento e os propios chicos do campamento, que son multifacéticos e son moi majos, fan unha fogueira e tocan música bereber, vale? Entón, para a xente que está aloxada no hotel. Entón, se vos animades a bailar, a tocar os tambores, pois eles encantados de que vos unades aí ao grupo. E, Vale. bueno, dormimos aí, entón, vemos as estrellas, que hai un cielo precioso, se nos coincide despejado, está Esta chulísimo. noite pura abrigada, non? Para eses bailes e iso. Eu, vos, Aí sí eu, que fai frío. eu creo que pode facer incluso máis frío en Dades que no deserto. Ou polo menos esa é a experiencia que tuve, que estuve en diferentes meses, sobre todo marzo, abril e maio, e tamén novembro, decembro e xaneiro, e sempre pasei máis frío en Dades que no propio deserto, en calquera dos meses. Vaqueros e polar. Sí, sí. Agora, eu creo que na nosa data, xa tipo gorro e guantes, penso que non vai facer falta. Pero cando falten poucos días, avisareivos, mirarei máis o tempo, como vai a ser o tempo esta semana, porque además el tempo está moi loco en todas partes, ali tamén. Entón, a medida que se acerque a data,
xa revisarei o tempo e vos aviso se vai facer bastante frío ou non. Vale? O frío que estás falando de 6 ou 8 grados. Por aí, sí, non menos, non menos. Bueno, Sí, Vale, vale. porque depende de cada persona, 6 ou 8 grados pode implicar levar gorro ou non, claro. vale. Pero despois, claro, tendo en conta que en Marrakech igual estamos a 30 grados, Ah, Claro. vamos en plan sacando despois. Ceboliñas, hai que ir como ceboliñas, sí. E en Essaouira, na costa, é un pouco temperatura igual todo o ano 22 grados e un pouquiño de vento. Entón, Vale. pasamos pola primavera de Essaouira, o verán de Marrakech, o inverno de Dades e o outono Claro. do deserto, unha cousa así. O problema é a maleta pequena, que non podes levar así roupa. Claro, a roupa de abrigo en teoría é a que hai que levar posta o día do vuelo. Claro, claro, Porque claro. realmente roupa de abrigo alá vamos a necesitar un día ou dous. Entón, con esa Sí. prenda que leves de abrigo, xa che sirve para o viaxe, para o día de Dades e para a noite do deserto. E xa está. Sí. Tampouco, esa roupa non te vai facer falta máis. Sí. Mm. Ujú. Vale. Entón, nada, xa estábamos o día seguinte do deserto, que este día está moi chulo porque imos a visitar diferentes povos. Hai como unha comunidade de Mali que é negra xa ten outra religión e demais, que viven aí nesa zona e tocan unha música que é moi bonita, que é a música nagua, que de feito hai un festival aí de música nagua precioso, entón imos a velos tocar, imos a un mercado tradicional. E eu sempre vou a visitar aquí a este amigo meu que ten unha tienda como de 1000 millóns de especias e de remedios de saúde tremendos, eu compro de todo. Entón é moi interesante ir a velo e ver todo o que teñen por aí. E Aí é despois onde se pon o aceite de, direi no, o aceite de argán. argán. O aceite de argán, sí. Según como vayamos de tempo, imos a ir a ver unha cooperativa de mulleres que traballan o aceite de argán. Vale? Agua. Sí, eso está genial. Temos dúas opcións. Ou vamos aquí na zona do deserto ou o mellor sería ir en Essaouira. Porque a planta de argán é unha planta que só se dá en Marrocos, en concreto entre a zona costeira, entre Essaouira e Marrakech. O que pasa que se vende por todo o país, non? Entón, na zona chegando xa a Essaouira, hai unha cooperativa que ademais teñen como a visita moi organizada e teñen moitos produtos derivados do aceite de argán. Entón, eu, por exemplo, compro yo sempre ali e teñen para todo. Pois o que sei, hasta champús, xabóns, aceite para botar directamente, aceite aromatizado, e además ali explícanos moi ben o proceso. Pues está guai. Sí, Traernos o aceite de argán, pero sí, incluso eles traballan tamén, esas mulleres traballan o aceite de uso alimentario, porque o aceite de argán non é só para a piel, tamén se utiliza como nós utilizamos o aceite de oliva, por exemplo. Entón, dannos a probar como sabe o aceite de argán, que sabe así como a fruto seco. Bueno, está interesante. E despois incluso podedes traer aceite ou se queredes comprar, non podedes traelo porque son botes grandes, mándano por correo. Digo, esta de Saúira a min gustame moito, sempre lles acabo comprando, ademais. Bueno, estábamos volvendo xa, o sea, pasando o día polo deserto, e vamos a dormir esa noite, que é o día 4, en Mersuga. Mersuga é donde terminan as dunas e empeza a civilización, por así decilo. Vale? O día seguinte sí que xa emprendemos o camiño de volta hacia Marrakech, e pasamos imos por unha zona norte e volvemos por unha zona sur para visitar diferentes valles, non? Subimos polo Valle do Dades e baixamos polo Valle do Odrá, que é o Anti-Atlas, é outra parte da cordillera, que ten así unha paisaxe moi característica, así como se fose lunar, e tamén é moi chulo poder atravesar por aí. Entón, nada, chegaremos a Marrakech, teremos tempo para darnos unha duchiña, ir a cenar a algún restaurante, porque, bueno, a noite de Marrakech, eu non sei se vos gusta sair a cear ou restaurantes que poidan ter música en directo, porque eso, según... Decide.
Por supuesto, lo vamos a dar todo. Vale, Todo, vale, todo. perfecto. Bueno, no, é que hai de todo en Las Viñas del Señor. E hai xente que acaba a excursión do día e queren ducharse na Agotados. cama. No, eu durmo a ouvir de volta. Claro, ti durmes ao Perfecto, pois mira, isto xa me orienta, porque entón xa me preocupo de buscar pois, restaurantes chulos que teñan algunha actividade ou que, eso, pois, que teñan música en directo ou a mellor unha terraza para ir despois tomar unha copa de té, porque alcohol, nada, non sei se sodes Nada, cerveceras ou que no, vos gusta o nada. viño, porque vai ser complicado. Lo ven, non necesito Non podemos levarnos Astemias. unha botella na maleta. de Bueno, café. mirade, a veces eu cando vou así, sobre todo cando me tocou ir con xente así máis xoven, que me di, sí, pero o deserto está moi guai, pero non quero ir para o deserto e non levar nada. Entón, de É camiño, malo. nun supermercado, paramos a comprar, facer el botelloning, vamos. O sea, parar a comprar unhas botellas de viño ou de cerveza e telas ali para tomar no deserto. Ah, Pero se non, por exemplo, no campamento sí que venden viño, que é malísimo, por certo, ou cerveza, viño cerveza, porque os viños son terribles, terribles, pero feitos ali de viño marroquí, malo. vindo das Bueno, Rías Baixas e de Ourense, sí, vendo daqui, sí. Sí, por eso. a verdade é que sí. Claro, vindo de Rías Baixas e de Ourense, os viños dali Sí. non pintan moito. No. Bueno, decía, nada, falábamos eso, de buscar así como plans para facer cousiñas pola noite tamén en Marrakech, porque a noite de Marrakech é moi bonita tamén, eh? O sea, unha cousa é a vida diurna e outra é a nocturna, porque, por exemplo, xa son a Plaza Jemal Fna, que é Patrimonio da Humanidade, é a plaza principal de Marrakech. O sea, estar nesa plaza xa é unha experiencia en sí, porque ali pasa de todo. O sea, hai xente que está, hai contacontos, hai xente que está facendo malabares con lume, aínda se ven estos encantadores de serpientes que xa están prohibidos, o sea, xa non é legal, pero esas persoas que ahora xa son maiores non lle quitan esa forma de vida. Logo os seus fillos non van poder renovar, pero eles hasta que morran van poder seguir con esta actividade de encantadores de serpientes, os xogos que che fan cos monos, bueno, é un pouco volver á Idade Media, a verdad. Está moi interesante. E nada, bueno, esta noite dormimos en Marrakech e o día seguinte xa nos levantamos para ir a Essaouira. Essaouira ten un pouco ese aire de cidade colonial portuguesa, podería ser, non sei se estuvestes nas Berlengas, ou, bueno, puebliños da costa portuguesa ou canaria, o mellor. Sí. É moi bonito, moi bohemio, hai pois moitas librerías, moitas tendas de artesanía, de arte, galerías de arte, e logo ten unha vida pesqueira moi intensa, ten un porto de pesca bastante potente, entón tamén en canto a restaurantes e comer peixiño fresco é o sitio ideal, e marisco tamén. Aquí, bueno, ahora que falo da comida, creo que xa vos poñía aí en recomendacións e demais, pero se sodes sensibles de estómago, ídeme con uns probióticos tomados a semana previa, Sí. porque as comidas non é tanto cuestión de hixiene, que a veces tamén, sino que a cadena do frío, eu creo que non saben o que é a cadena do frío, directamente. Vale, entón, por exemplo, no desierto corremos certos riscos porque teñen neveras e generadores, pero non é algo que poida manter o frío dos alimentos constantemente. Entón, por si acaso, uns probióticos. Sí. E despois, se vamos a tomar o peixe fresco en Essaouira, pois tamén, porque, a ver, é peixe fresco, pero igual está aí ao sol unhas horas na lonxa antes de que se coma, non? O sea, por eso vos decía, é un pouco volver a uns séculos atrás. Ya. Entón, nada, bueno, pasamos o día por Essaouira, teremos unha visitiña guiada, pero despois aquí, bueno, é unha cidade moi segura, moi tranquila, entón o bonito tamén é pasar o día libre, perdéndose por intramuros. Esta é a zona donde, se vos gustan as compras que me decíades, incluso de traer unha maleta de volta,
É o Sí, sitio ideal para ir de compras. O sea, para cousas ah, chulísimas. Tanto o zoco de Marrakech, que vamos a ter tempo libre, pois o día seguinte, precisamente, sí, que volvemos para Marrakech, ou en Essaouira. Hai cousas diferentes tamén en Essaouira e en Marrakech. En Marrakech é máis a marroquinería habitual e en Essaouira xa hai cousiñas máis de diseño. Ajá, Un pouquiño máis, sí, máis elaboradas, máis diferentes, máis especiales. vale, vale. E nada, nos volvemos a Marrakech, aquí sí que xa temos un poquinho día máis libre, como xa coñecemos previamente a cidade, porque primeiro faremos unha visita guiada, se nos dá tempo facémolo o primeiro día, e se fósemos mal por calquera cuestión, pasámola o último, pero teríamos a visita guiada pola mañá e logo o día libre para ir de paseo por Marrakech, vale? E Ujú. logo xa o día seguinte volvemos a casa. En canto a que vos decía de se temos tempo aquí, se temos tempo alá, coméntovolo porque o programa é máis ou menos, o sea, imos a visitar todo o que vos dixen que íbamos a visitar, só que o orden vai a depender un pouco de como estemos por ali, de que haxa demasiado tráfico ou pouco, de que unha carretera este cortada, este tipo de cousas que poden pasar, vaya, de que nos digan que isto está aberto e logo resulta que está cerrado, entón imos adaptando un pouquiño así os horarios, pero bueno, imos a visitar todo canto vos dixen, vale? Entón, non sei se algo así importante que me quede por decirvos. Nada, bueno, que temos todos os creo traslados, que non. a furgo para nós, temos incluído aloxamento e desayuno, pero tamén temos algunhas ceas, vale? Explicábamos na presentación cando temos as ceas incluídas, que vai a ser nas cidades non, é dicir, as ceas van a estar incluídas en Dades, en Mersuga e no propio deserto. E logo, que máis, que máis, que máis? As comidas. Sempre vamos a parar en restaurantes que normalmente teñen un menú cerrado. Son restaurantes que están habilitados polo Ministerio para o Turismo, porque hai restaurantes locales que non están habilitados para o turismo, que aí é comer e é unha ruleta rusa, e hai outros Ya, restaurantes que sí que teñen controles de sanidade, que son os que están habilitados para turismo, e estos teñen menús cerrados que realmente son controlados a nivel de sanidade. E soen ter un precio entre 12 euros normalmente, 10, 12, e inclúen pues, os entrantes, a comida principal e algo de postre, e o que non inclúen son as bebidas, vale? Normalmente pues, un refresco, auga, eso hai que pagalo aparte. E ujú. logo, o que tampouco estaría incluído son as propinas, que ali non é como na nosa cultura que damos propinas cando estamos como moi contentos con algo e é como opcional. Ali digamos que nos mirarían mal se non deixamos propina. Vale, entón Ya, sí, normalmente déixase, teño aquí anotado, 2 euros por persona e día os guías ou os condutores, eh, imaginadevos, pois vamos a facer unha visita en Essaouira, pois nós pagamos o seu salario, pero o habitual é que cada persona vaya e lle dé unha moneda como para indicar que quedaches a gusto con esa visita. E non é o mesmo que ujú. pagamos nós, non? Eu non vos podo dicir, a propina está incluída, porque eles van a seguir esperando que cada un de vós vaya, lle dé a man e lle dé polo menos unha monediña. Sabedes o que estou me explicando? Sí, sí, sí. Claro, pois eso é como algo Ok. cultural que vai máis alá da propia transacción económica, por así decilo. É unha maneira de decir que estás contenta co que acaba de pasar, non? Entón, por eso vos decía, os guías, sobre todo, bueno, os conductores tamén que estén con nós todo o viaxe e demais. Vale. E logo, bueno, penso, así aquí na presentación non tiña nada máis, entón, se me queredes preguntar dúbidas, o que sexa. Mira, eu quería preguntarte, a hora de volta do que temos de regreso mantense ou non, para dicirlle ao conductor do minibús a que hora ten que estar alá.
Vale, pois dame un segundiño que che miro porque non houbo avisos de cambios. Eh, tu, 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 No, tu. Espera, vou deixar de compartir xa. Xa non sei, a ver. eu creo que chegábamos ás 9 e algo a Portugal, pero é hora portuguesa. Sí, ahora che digo. A ver, vale. A ver que abro por aquí. Vuelos. Vale, chegamos a Portugal, sí, ás 9:30, 21:35, hora portuguesa, é dicir, 10:30, hora española. Como non temos, 10:30 hora española. claro, como non temos maletas, isto é casi chegar, en 10 minutos Chegar estamos e fora marchar. chegar a marchar. En 10 minutos estamos fora do Sí, sí, aeroporto. Cando se enreda, cando hai equipaxe facturado. Pero neste o caso, coller, sí, vale. O mellor temos que así que compramos moito. eh, Eso, bueno, e sí, si é verdade, é facturamos, verdade. Sí, tende en conta, se queredes traer unha maletiña de volta que se pode facer sin problema, nada, o do autobús pois, terá que esperar 10 minutiños máis. tampouco, vale, vale, tampouco é tanto. vale. Curar Vale. algo complicado. ¿Cuántos kilos por si nos juntamos varios para traer algo? Como? Repíteme. Si queremos facturar algo, Sí. ¿cuánto ven saliendo nos vuelos, más o menos? Vai por kilos. No, deben de ser 25 euros por maleta ou unha cousa así. Depende de... O sea, non sempre é a mesma tarifa. Eu se miro agora, bueno, se a miro e a compro, sí, é a tarifa que che digo. Pero se esperamos ao propio viaxe para decidir, pois pode valer entre 20 euros, 50 euros unha maleta. Unha maleta de 20 kilos. Vale, sí, podémonos juntar. Bueno, non levaremos maleta grande, pero hai ali despois para comprar unha bolsa destas para facturar, verdad? E bolsas de viaxe que se poidan envolver. Sabes o que podedes levar? O mellor, unha cincha. Porque se ali... Claro, sí, para envolver. Vale. Estou pensando, non recordo se no aeroporto de Marrakech e non me sona, hai deste servicio de embalaxe con plástico ou con tela. Porque así calquera tipo de Ah, bolsa valía. Pero se non, pois unha maletiña cutre, non fai falta nin ter unha maleta boa. Unha maleta normal, unha bolsa, pónselle unha cincha e xa está. E aí hasta 20 kilos podedes traer cousas e cousas. sí, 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 no, porque podemos facer un paquete e facturar unha cousa sola entre varios. Claro, e eso, Sí, como a facturación a imos a facer un día antes ou 2 días antes, sabes? vale. Se volvemos o día 13, pois a facturación faremos o día 11 ou 12. É dicir, que hasta ese día podemos decidir se queremos unha maleta ou non. Ok, Vale. ok, ok. O sea, que tendes Mira, marxa. Vale, Según vaiades vendo vale, cousas que temos vos gustan, ides calculando. ok. do bañador para que ven sendo, porque chocoume moito. Sí, porque algún dos riads ten hotel, piscina. E logo en Essaouira normalmente estamos a 22 grados, pero igual estamos a 26 e estamos na playa. O sea, todo o día en Bueno, Essaouira estás na playa. Entón, a quen lle apeteza bañarse, e eu son das primeiras que me baño a partir de 15 grados, co cal eu sempre levo bañador e pois recomendo bañador. son das que non me baño nin en Ourense, entonces Eu en escúsome ningún tel. lado tampouco. Vale, se non sodes de bañarvos, entón non vos fai falta, No, porque tampouco vai Vale, facer un calor excesivo. Pero eu digo porque, jova, vamos a estar na playa e quen con 20 grados xa está a gusto para bañarse, pois que se bañe. sí, Perfecto, sí, pareceme. perfecto. Non é caso, pero os que estén a gusto. Sí, e logo outra cousa, que en Marrakech imos a ter, perdón, que estou afónica, imos a ter tempo de ir aos hamáns, vale? Os baños. Como Baño. baño, sí, marroquí, parecido ao baño turco, pero non, son como unhas saunas e aí hai que ir de bañador. Entón, aí
o jamán para mulleres e para homes, vale? No mesmo edificio hai zona de mulleres e zona de homes. E esa é unha actividade, o sea, é moi interesante, unha porque acaba relajadísimo e outro para ver como funciona. Entón, tes que ir en bañador, métente nunha sala que é como unha sauna, vale? E na sauna entras en calor, logo con un guante de crin que se tendes en casa, levádelo, e se non, compras ali por €1, non pasa nada. Con un guante de crin e un aceite, un xabón que nos dan ali, esfóliase a piel un pouquiño e despois hai unha chica que é como se fose masajista, pero que realmente o que vai facer é darche unha paliza de esfoliación e acabas con un masajito. E despois botanche aceite, te duchas e te vas para casa como nueva. Eso sí que xa me gusta máis levar o bañador para iso. Pois por ese levado o bañador non vai a ser. Eso está guai, eso está máis guai. Para a praia, Claro, porque hai... Sí, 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 pois Eso levado de está bañador. guai. Levado de bañador. vale, Vale. vale, entón, Vale. Esa é unha vale. actividade opcional, pero que mola moito e se temos tempo eu sempre recomendo porque está moi chula. Son unhas risas porque che dan unha paliza de... Eso non é unha esfoliación, eso... Madre mía. Pero bueno, está guai. Está moi ben, está moi ben. Guai. Vale. Que máis cousiñas? O do enchufe que puñas para cargar o móvil, Sí, eso sainos nos chinos por €1. pero é un enchufe normal ou como é? Que non distinguía moi ben o dibuixo que mando. A ver, a ver, na maioría dos sitios co enchufe normal sirve, non sei? Na maioría dos hoteles, porque teñen adaptador para sistema europeo. Ajá. Porque senón levar un adaptador xa, dices, non? Non, si levar un adaptador por si acaso, porque a veces non lles funciona o adaptador europeo tan ben, sabes? Mira, aquí Que dices o adaptador que hai que comprar, si sabes, e o tes a man. sí, a ver, espérate. Porque na Ou foto para a batería. É unha foto, a verdade que non fui capaz de distinguir moi ben o que pedías. vale, máis que pola foto a millor, porque na foto non se ve moi ben se é plano ou se é circular, o que tendes que pedir se ides a un chino é un enchufe, perdón, tipo C, letra C de casa ou E de España, son C ou E, vale, que é un plano ou un redondito de clavija. Entonces, o C é o que tamén utilizamos en España, o redondo, vale? Pero a veces eles utilizan dúas clavijas planas, que é o tipo E. Entón, por si acaso, como costan €1 e se ides aos chinos en algún momento, está ben levalo, por si acaso, pero normalmente van a funcionar todos ben, sin ter que levar adaptador. Pero bueno, eu sempre recomendo por si acaso. Se fose unha cousa cara, non, Vale. pero como é algo así baratiño, ou aínda que non levedes todos, se levades polo menos un para cada habitación ou así, pois xa está. Claro, sí. Ok. Que máis? Estades O tema de, con... como non vamos o tema do, do neceser das cousas de aseo, son as pequerriches, como... Porque despois, se non compramos, ali para comprar, en Sí, todo caso. e además ali teñen, estílase moito as tiendas que teñen produtos así en tamaño mini, tamaño de viaxe, co cal de tamaño de viaxe vai haber todo. Champús, pasta de dentes, crema hidratante, crema de sol, de todo. Ali, Sí, e o repelente, que bichos hai ali? Hai que levar repelente moi forte? non hai mosquitos, siquiera. Non hai que Vamos un levar. lote. Sí, sí, sí. No, incluso non hai, haberá como aquí. Os bichos que hai son escorpións, pero para eses non hai repelente. Non, Eso xa Dios. vos explicarei no deserto como hai que ter precaucións, pero nada máis. Sí. que falen os demais, que só falo eu, non sei se teñen eles preguntas.
Sí, non sei se tendes máis preguntiñas logo. Nada, eu xa non pregunto nada, aquel día todas. Nada, eu tampouco. Cando estemos ali Nah, preguntades todo. Eu xa tampouco. temos ganas de marchar. Sí, non? Eso sí, Sí. Sí, Eso sí, xa seguro. temos moitas ganas de marchar. Bueno, Pois non queda tanto, non queda tanto. Non queda nada, non queda nada. pois Ahora, nada. Eu marcho este fin de semana para Colombia, entón volvo o día 30 e xa creo o grupo de WhatsApp para estar así axudándovos a facer a maleta e dudas de última hora, Sí. pasarvos os billetes e esas cousas. vale. vale. De roupa en plan sport de camiñar ou de sandalias ou de que? Sí, eu penso que sport é o máis cómodo. Porque tamén vamos a pasar, sobre todo cando imos hacia o deserto, vamos a estar moitas horas de autobús. Entón, importante ir Más, cómodas. Sí. Creo que esta está desintegrada. É unha videochamada. Claro. Sí. o nos restaurantes Marrakech e tal, pode ir así en plan pantalón normal, a xente non vai vestida No, de sport, podes máis de levar para pique. Marrakech ao mellor algo así un pouquiño máis elegante, pero bueno, normal. Sí, xa se sabe que estamos de turismo. Sí, pero bueno, eu sí que é certo que para Marrakech sempre me gardo un vestidiño, unhas sandalias, así un pouquiño Eu non teño nada. máis un rímel. Eu non teño nada desto, eu de elegante non teño nada. Bueno, pois o que Pero Pois compro, Loli, non, compro. muller, non me faltei de compras, que va. Que va. Non me Pero faltei de igual hai un compras. marroquí por alá. Pois hai, non Esa sei, me además de quedo. papos. Mira, Cris, eu quero comprar unha túnica desas, un caftán para ir todos os días igual. Pois hai un montón, De feito, antes de ir para o deserto, paramos tamén Sí. nunha tenda dunha asociación, dunhas mulleres Sí. que foron víctimas de maltrato e tal, e elas venden a roupa tradicional do deserto e tamén bueno, me sale o nombre, os pañuelos que se utilizan os tradicionales, Vale. as de arena. Entón, ali teñen de todo. De todo. Pois ese. Eu con Vale. iso xa arranxo. Pois xa estás así elegante. Eu xa arranxo. Moi ben. Vale. Bueno, perfecto. Pois, chicas, Vale. bueno, xa queda grabado isto. Moi ben. E agora non que teño que marchar, pero mañán mando vos o vídeo xa a todas e aos que non están hoxe por aquí. Que xa vos aproveito para saludar tamén, os que non están. vale. Vale, e nada, calquera cousinha imos falando. Vale? Vale. Pois mil gracias. Gracias. E ata pronto. Hasta ahora. Hasta Chao. prontito. Chao. Hasta luego. Chao. Chao. Chao.